Bien. Bien. ¿Tenéis muchas ganas de volver? Yo sí. ¿Y qué es lo que más os gusta de la vuelta al cole? El recreo. Estar con los amigos. Pues porque voy a cuarto y estoy nerviosa. Bueno, que puedo ver a mis amigos y puedo volver a ver a mi profe de segundo. Bien, espero que lo pase muy bien y bueno, y eso. Yo me llamo Nerea y lo que más me gusta de volver al cole es que hago nuevos amigos y tengo una nueva profe. Y paso para tercero. Me llamo Lara, paso para tercero y la cosa que más me gusta es volver a ver a mis amigos. Bien. Nin choros, nin tristeza, nin queixas. A pesar da fin do verán, os nenos e nenas volven ao colexio con alegría. As vacacións chegaron ao seu final e hoxe deu comezo o novo curso escolar para o alumnado de infantil e primaria. Pero a ledicia do reencontro cos compañeiros contrasta cos nervios dos días anteriores. Hombre, pues no sé los demás, la mía nerviosa. A verdad que con moita ilusión, é dicir, o meu estaba moi nervioso, xa levaba uns días moi nervioso e incluso hoxe ás 7 da mañá xa estaba desperto pensando no cole, nos seus amigos e tal, a verdad que moi ben. Quen afrontou a xornada con máis alegría foron os pais e as nais. A volta ao cole supón máis tranquilidade para os proxenitores. Os pais botando confeti, creo que estamos todos aquí. Non, ben, a verdade, a volta á rutina e moi contentos. Bueno, un pouco de nervios también, porque claro, ellos te contagian, entonces... E os pais, xa non che digo nada, os pais moitísimo mellor, é dicir, xa... non é como deixalo, non, pero bueno, xa polo menos xa temos logo máis un poquinho máis de tempo pois para nós tamén, non? Para poder facer outras cousas, porque cos nenos sempre tens que estar máis pendiente deles e tal. O profesorado dedica a xornada de hoxe á adaptación para que os máis pequenos e pequenas sintanse a gusto, fagan amigos e se preparen para afrontar o ano académico.